Lugo será a sede da 27ª edición dos Xogos Autonómicos de Natación Special Olympics. 147 deportistas con discapacidade intelectual de toda Galicia, xunto a 34 adestradores e unha trintena de persoas voluntarias, participarán nas probas que se celebrarán este sábado día 29 na piscina municipal das Pedreiras. Esta actividade, como outras moitas que fai Special Olympics, só ten un obxectivo. E o obxectivo é que a sociedade galega, a sociedade de Lugo, conozca os nosos fillos por as capacidades, non por as limitacións. Special Olympics conta co apoio de Asnais na organización dos xogos. Das 15 asociacións galegas implicadas, 6 son da provincia de Lugo. A Deputación contribúe con 8.000 euros ao labor ao prol do deporte inclusivo que desenvolve esta entidade. Special Olympics ten unha trayectoria amplísima, diría que impecable, e atopou no deporte pois ese elemento canalizador para poder dar a coñecer á sociedade a diversidade, non? E por iso creo que quero felicitalos, sempre o fago, pero unha vez máis por o traballo a prol desa visualización e sobre todo da igualdade. Diputación que máis das 4 que temos en Galicia, que máis apoia este proxecto a nivel, non só a nivel económico, que é importantísimo, pero tamén a nivel institucional e a nivel personal. A presentación dos xogos tiña lugar este mércores no Concello de Lugo. Só quería dicir aos nosos deportistas que grazas por todo o esforzo que facedes, grazas por demostrar que o deporte de inclusión xa está ao nivel do resto de promoción mediática que teñen outras disciplinas, e sen máis, pois bueno, dicirlle aos deportistas que en esta vida se gaña ou se aprende, o perder non é importante, perder unha experiencia así que o gañamos ou aprendemos. Unha idea que comparten Goretti e Vanessa. Eu estou contenta para competir e a ganar. A competir e a ganar, e non pode ganar, perdemos igual. Ambas nadadoras tomarán a saída o vindeiro sábado nas probas dos 25 metros libres.